bo día a todos e a todas. Imos comezar coa segunda mesa. Antes de nada, excusar a ausencia de Beiras, como xa dixo Martiño ao inicio, porque, bueno, non se atopase moi ben de saúde, de maneira que por esa razón non pode estar hoxe connosco. Ben, esta mesa tamén, como comentou cando se presentou a xornada, ten unha perspectiva máis académica, xa se quere, así que, ben, despois de escoitar as mulleres activistas que nos puxeron bastante as pilas, seguro que podemos tamén extraer algunhas reflexións de interese coas compañeros que nos acompañan nesta segunda mesa. Comezou presentando a Marta García, que é catedrática de Dereito Administrativo pola Universidade da Coruña, especializada no deseño de plans de ordenación do espacio marítimo. Normalmente pensamos na ordenación do territorio urbano, pero en todo caso do territorio, valga a redundancia, terrestre, O teu caso é a tua especialización do espazo marítimo e, en particular, dedícase ao análise, ao estudo da reserva sobre a reserva de espazos para eólicas mariñas, e centrarase na súa intervención na convivencia do sector eólico e a pesca. Tamén nos acompaña Xosé Allele, que é doutor arquitecto e que vai concentrarse, na verdade, nos procesos nos que o sistema capitalista máis desregulado programa a obsolescencia do territorio, unha proposta, ademais, engadindo unha proposta para paralizar ou para, de alguna maneira, reverter eses procesos e iniciar dinámicas de reequilibrio territorial solidario. Imos comezar escoitando a Xosé Alleres, a que Marta así non lo concede, porque, por cuestións metodolóxicas así o decidimos, verdad? De maneira que xa lle dou a palabra. Muchas gracias. Bueno, moitas gracias a Nova polo convite. Lamento tamén que non este o mestre de Beiras, porque eu, sobre todo, viña aquí non a falar, viña a escoitarlo a él, pero, en fin, haberá ocasións. Permitideme, teño que estar perto do ordenador e vou sentar aquí un segundillo. Decía que eu viña aquí a facer un diagnóstico de unha proposta. Basicamente, con esas dúas imágenes, esta, a do diagnóstico da proposta, pois eu remataría a miña intervención. Por un lado, creo que os diagnósticos están todos feitos hai tempo. É dicir, o que vou dicir non é nada que vos vai a descubrir, pero sí que hai que facer unha reflexión sobre elo. E, basicamente, o diagnóstico se resume nestas 4 líneas. O capitalismo desregulado programa procesos de obsolescencia da Galicia rural coa finalidade de converter o territorio de sacrificio ao servicio das multinacionais enerxéticas, mineiras e de tráfico de lixo. Bueno, esta é a situación en relación ao territorio, e este é o diagnóstico despois se pode, evidentemente, desenvolver e concretar, como fixeron de modo espléndido as 3 compañeiras que interviron antes que nós, e eu creo que ademais eu non podo facer outra cousa que darles a razón. Curiosamente, creo que non falamos antes, non nos coñecíamos. Bueno, pois eu, curiosamente, vou decir o mismo que elas. E a proposta máis complexa, pero basicamente se resume na necesidade de vertebración territorial policéntrica en rede. É dicir, o contrario do camiño que levamos de concentración desregulada da actividade capitalista en torno ao desleixo atlántico, como lle chamo eu. En definitiva, esta vertebración territorial policéntrica en rede require un reequilibrio solidario do territorio, da asignación de papéis económicos ás ecorrexións baseadas nos seus potenciais productivos para a consolidación de postos de traballo locais, na distribución solidaria do investimento público no territorio, nas dotacións, equipamentos e rehabilitación pública de vivendas para a rehabilitación e a reversión do balanzo vegetativo negativo e a inversión da pirámide poboacional, e no desenvolvemento de medios para a mobilidade territorial democrática e accesible.
Isto sería o resumen, pero bueno, como me dan 15 minutos máis, pois vou expoñer de un modo un pouco desordenado e a modo de tormenta de ideas ou nube de ideas, se queredes, baixo este título que é un pouco bélico, realmente parece Galicia territorio capturado. Bueno, parece bélico e é bélico, como xa nos fixeron ver as nosas compañeiras, e eu vou tratar de explicitar. Bueno, non vos asustedes polo índice, son 14 puntos de 30 segundos cada un, pero en definitiva hai que falar de urbano e rural, do dereito a territorio. Son un conxunto, é unha nube de ideas, en realidade, non? O dereito a territorio, da captura das políticas de planeamento territorial, que explicarei o que é isto do territorio capturado, da captura das políticas. Falaremos da obsolescencia programada do territorio, porque a obsolescencia non só se programa para os aparellos electrónicos, tamén se programa para a cidade, tamén se programa para o territorio, como tamén moi ben expuxeron as nosas compañeiras na primeira mesa, non? Farei algunhas propostas, porque, como dixen, análisis están todos feitos, pero fai falta ser propositivo, e eu creo que unha das cuestións que nos obligan aos arquitectos comprometidos é a de ser propositivos, non? Propostas para o cambio de modelo de ocupación e uso do espazo, e en este sentido me referiría ao modelo hídrico, ao modelo enerxético, ao modelo de gestión da RSU, ao modelo de residuos sólidos urbanos, RSU, ao modelo económico, ao modelo productivo, ao modelo habitacional, ao modelo de mobilidade tamén, para concluir falando da necesidade de regeneración do capital territorial e reivindicando a escala do pequeno, que é a nosa escala, a escala do país, un país cheo de cousiñas pequenas, non? En definitiva, de todos estes datos que moitos xa os conhecemos, as entidades de poboación, etc., me interesa resaltar, pois, bueno, basicamente o número de vivendas totais, 1.700.000, perto, está redondeando, das cais urbanas 1.200.000 e 500.000 vivendas no ámbito rural, das cais están baleiras 125.000, que é o 7% do total do parque, non? Podríamos falar tamén de que das 30.000, 300 e pico entidades de poboación no territorio, que son un tercio das do Estado, como sabedes, pois hai prácticamente 4.000, o sea, un 12% están baleiras, non? E subindo aquí, por eso este mapiña da dereita reflicte en cores a densidade de poboación no territorio. Vedes que a densidade máis baixa de menos de 20 habitantes por kilómetro cuadrado é a verde clariña, non? Bueno, pois aquí se reflicte moi ben o que o país, con este eixo atlántico que percorre de Ferrol a Vigo e as dúas conexións coa meseta vía Lugo e vía Ourense, pero sí que, digamos, deste planiño se podrían extraer substanciosas conclusións. Por que falamos do territorio? Falamos do territorio porque as cidades, bueno, isto é unha frase de David Harvey, o xeógrafo inglés fincado en Estados Unidos, profesor emérito na Universidade de Nova York, que en esta conferencia en Sao Paulo, que está colgada na rede, o sea, aquí no de aí, do 15 de xuño de 2016, decía, unha cousa que repite moito nos seus libros, que as cidades converteronse en un medio para que o capital excedente, estancando os fondos bancarios, pode investir. E que as cidades xa non están organizadas para que a xente poida vivir con calidade de vida, senón para que o capital poida producir o maior beneficio. Bueno, esta batalla das cidades está gañando o capital, está gañando, pero como xa está gañando non lle chega e agora van a facer o mismo, están facendo o mismo no territorio. Bueno, este concepto de dereito ao territorio é unha, digamos, unha traslación do concepto de Henri Lefebvre, o xeógrafo francés, que no seu libro de 1973, Dereito á cidade, desenvolve os conceptos de dereito á cidade. Isto parece un intangible, non? Unha cousa un pouco abstracta, pero non, o dereito ao territorio está feito de dereitos moi concretos que nos afectan a todos no día a día, como, por exemplo, o dereito á vivenda, o dereito ao medio ambiente san, o dereito ao traballo, a proximidade de residencia, traballo e ocio, a mobilidade democrática, a enerxía accesible, no que nos centraremos hoxe, ao espazo público, a telecomunicación, a cultura, a educación, a atención social, a sanitaria, e un dereito novo, pero que nos ven en riba, que é o dereito ao clima, porque Galicia, como todos sabemos, xa se está convertindo en refugio climático. En este sentido, outro concepto que é un intangible, o que os responsables dos gobernos fan referencia espuria moitas veces, que é o do interese público ou do ben común, se queredes, según os autores, non?
Que significa este concepto tamén intangible teóricamente no ámbito da xestión territorial? Pois a xestión solidaria do territorio, a dispersión equilibrada da poboación, a distribución solidaria do investimento público, a dispersión da actividade productiva, a dispersión do plusvalor do solo, a rehabilitación pública de vivenda nos núcleos rurais e nas vilas, o cuidado medioambiental, e poderíamos seguir. Por lo tanto, que vai contra o interese público? Pois todo o contrario, é dicir, tendo en conta que as plusvalías que xenera o crecemento indefinido do solo urbano favorecen o abandono do territorio, pois que vai contra o interese público neste ámbito da xestión territorial? A concentración da poboación, a concentración, a ausencia de asignación de funcións económicas ao territorio, o abandono dos núcleos rurais e o abandono, en definitiva, do capital territorial e social da Galicia interior. Agora vou explicar un pouco por que o título desta charla, o sea, a Galicia territorio capturado. Porque este concepto da captura das políticas, neste caso das capturadas políticas del planeamento territorial, bueno, é un concepto de un politólogo norteamericano que en 1994, Schaefer, que está explicado aí, define a captura das políticas como, es particularmente por a toma de control da capacidade de decisión independente das administracións por grupos de poder que favorecen que se legisle a súa medida. É dicir, que a legislación feita a medida de certos grupos de poder facilita a actividade delincuencial de modo legal. E este é o máis grave modo de corrupción do Estado, porque é a toma do aparato legislativo ao servicio do interese das oligarquías, non? En este sentido, eu fago aquí referencia, despois explicarei, a fórmula da corrupción de Robert Klitgar, que é outro politólogo norteamericano, que se buscades nas redes ten moitísimas cousas en relación á corrupción, interesantísimas todas elas, e despois explicarei esta fórmula de corrupción de que fala Klitgar. En definitiva, a captura das políticas, a captura do aparato legislativo versus a autonomía de goberno. É dicir, a captura do aparato legislativo fai perder autonomía de goberno en todos os ámbitos de gobernación, de gobernanza. Outro concepto que eu aplico ao territorio, pero que todos coñecedes, pois, aplicado aos aparellos electrónicos. Por que se programa a obsolescencia do territorio? Bueno, este planiño do informe OEGA, do Observatorio Eólico de Galicia, que forman a fundación que coñecedes, non? A Fundación Juana de Vega e a Fundación Illacouto coa Universidade de Vigo, explica algunhas cousiñas. Poderíamos solapar algúns outros mapas con outro tipo de datos, como actividade económica, paro, etc., renda media, pero en este caso, solo coa comparación da distribución de número de xeneradores por concello, datos de 2017, non teño datos máis actualizados, coa densidade de poboación dos concellos con aeroxeneradores. Bueno, vedes que hai unha coincidencia, bueno, habría que analizarlo por o miúdo, xa o fixen, pero hai unha coincidencia bastante alta entre os concellos con alta densidade de xeneradores, non? E os concellos con máis baixa densidade de poboación, non? Bueno, digamos co caso significativo do Concello de Muras, espera, a ver se sinalo aquí, co Concello de Muras que está en morado aí a esquerda, non sei se ve o sinal, non? Ese que ten 800 aeroxeneradores e un dos de máis baixa densidade de Galicia. Hai outros factores, pero este é un factor, eu creo, fundamental. En definitiva, estamos falando de procesos de predación do territorio que nos conducen ao que o meu bo amigo Oliver Laxe chama holocausto territorial, e non é unha exageración, se buscamos o significado do holocausto no dicionario. En definitiva, unha cuestión que é evidente e que explicitaron magníficamente estas compañeras da primeira mesa, a incompatibilidade entre o capitalismo e a democracia. Isto é un concepto que non é meu, é do meu bo amigo catedrático de Economía emérito da Universidade da Laguna, Federico Aguilera Klink, que nunha publicación do ano 2003 bueno, ele é un experto en economía da auga, un dos fundadores, digamos, da economía ecolóxica en España, xunto a José Manuel Naredo e outros, non? Esta publicación falaba de gestión autoritaria versus gestión democrática del agua. Vemos que este decálogo se pode aplicar punto por punto ao tema eólico en Galicia, e me permitides que lea algún dos puntos. Utilización de argumentos falsos e erróneos que non se corrixen, imposición de unha única solución sen diagnóstico públicamente debatido e aceptado sobre cal é o problema,
declaración fraudulenta do interese público, por eso eu explicaba o concepto de interese público antes, se ignoran as opcións alternativas menos costosas, tanto en términos monetarios como ambientais e sociais, inexistencia de debate público argumentado e razonado con participación dos promotores do proxecto, violación impune da legislación ambiental, ocultación de información clave por parte dos gobernos, coacción dos gobernos sobre os técnicos para que minimicen ou descarten a existencia de impacto ambiental e de opcións alternativas, frecuente connivencia de intereses económicos entre políticos e empresas constructoras, etc., bueno, cousa que eu xa chamei captura das políticas, e despilfarro de fondos públicos ou financiarse con cartos públicos de infraestructuras non necesarias. En definitiva, o que os dous politólogos norteamericanos, Acemoglu e Robinson, no seu libro Por que fracasan nacións, de 2012, chaman élite extractiva, é dicir, realmente son as élites extractivas as que toman a capacidade legislativa dos gobernos e capturan as políticas. En este sentido, toda a política de ubicación, de distribución dos dereitos de ubicación, o plan eólico, etc., desde o punto de vista de Klitgar, podería definirse claramente como unha política corrupta. Por qué? Porque esta fórmula de corrupción, que resume moi ben Klitgar, di que a corrupción basicamente consiste na combinación do monopolio da decisión, da discrecionalidade na toma das decisións, é dicir, a desregulación, e na ausencia de transparencia ou rendición de contas. Creo que a cuestión é obvia. Podíamos falar tamén da política urbanística e de outras, non? Pero neste caso creo que se axusta claramente aos parámetros das políticas relativas á ubicación de parques eólicos. En definitiva, fronte a isto, reivindicar a defensa do capital social e territorial. En definitiva, o capital social como conxunto de normas, redes, organizacións que contribuyen á cohesión e desenvolvemento do benestar da sociedade, así como a capacidade de modificar a realidade social e económica coa finalidade do ben común. Reivindicar tamén a necesidade de extensión e profundización no concepto xurídico da función social da propiedade que establece o artigo 128 da súa Constitución, non? Donde di que toda a riqueza do país nas súas distintas formas. Por certo, isto, curiosamente, relendo hai uns meses o famoso fuero de los españoles, aquel que os máis vellos recordamos, hai un artigo exactamente igual que di que toda a propiedade debe estar en función do... Bueno, pues, en fin, as palabras son así, non? Son fáciles de decir. E, por último, en definitiva, reivindicar a necesidade de manter o capital, o que os economistas chaman capital fixo do territorio, que é o valor social de todo construído polo ben común. Vale. Que pasa en este sentido? Isto xa se falou, xa as compañeiras fixeron referencia. Estamos claramente nunha democracia clientelar de súbditos, onde a caixa negra do sistema de definición de políticas públicas producimos outputs que os cidadáns esperamos e asumimos e nos comemos con patacas, non? Fronte ao que debería ser unha verdadeira democracia, que sería unha democracia participativa e cívica, donde o cidadán desexa e participa de feito nos procesos de definición de políticas públicas para convertir esta caixa negra nunha caixa transparente, nunha caixa de cristal. Evidentemente, o territorio e o rural representan unha oportunidade, unha grandísima oportunidade que non podemos desaproveitar, porque unha cousa que temos todos claro a estas alturas é a insostibilidade do urbano. Cousa que non sosteño eu. Este é un estudio da empresa Siemens de 2012 que en concreto saquei un PDF do que recortei os datos da cidade de Compostela, donde fala das emisións de CO2, do consumo de enerxía eléctrica, do volumen de residuos xenerados, da porcentaxe de reciclaxe de residuos. Os datos son dramáticos e evidencian un metabolismo urbano non circular que é insostible. E insostible, entre outras cousas, porque o problema non está na xeneración cada vez maior de enerxía, porque non é necesaria, sino, sobre todo, é necesario reducir os consumos. Isto é unha cousa que temos que ter claro, decrecer en canto aos consumos, porque tamén temos claro que toda esta enerxía que producen os eólicos que se malubican no territorio vai destinada a fins que non teñen nada que ver co ben común.
Me atrevo entonces a construir este decálogo improvisado contra a obsolescencia programada do territorio, donde hai que reivindicar a democracia espacial, outro concepto moi importante, desde o meu punto de vista, a necesidade de loitar contra a segregación económica do espacio, reivindicar o dereito a vivir e traballar no territorio, na busca da soberanía alimentaria, a asignación de funcións productivas ao territorio, loitar contra a concentración territorial da actividade productiva, contra a concentración do investimento público e polo establecemento de criterios de investimento público disperso e solidario no territorio que distribúa os beneficios e as cargas, contra a concentración das rendas especulativas do solo, contra a concentración forzada da poboación por unha rede urbana policéntrica e, dende logo, contra o eixo atlántico e as economías de escala aglomeración que, digamos, favorecen os tremendos desequilibrios que vivimos no país. Algúnas propostas para o cambio de modelo de ocupación e uso do espazo. Bueno, aquí vou pasar moi rápido porque estamos falando da necesidade de cambiar o modelo hídrico para podería desenvolvelo, do modelo enerxético, modelo productivo, económico, habitacional, de xestión de residuos e de mobilidade. En relación ao modelo hídrico, temos aquí dous gráficos que me pasou o bo amigo Luis Baviano, que nos estará vendo, saúdo Luis, que ten que ver coa xestión do ciclo integral de agua por poboación en Galicia, datos dun estudio que les teñen, non? Realmente o 63% da poboación en Galicia sufre unha xestión privada do ciclo integral da auga, é dicir, auga e saneamento. E en este caso, aquí vemos en azul, bueno, a xestión pública en gris, que hai moi pouquiño, está a Coruña e poucos máis, a xestión privada e a mixta, non? Un pouco a situación en Galicia, así como no plano inferior, pois todas as depuradoras que non están funcionando no país, non? Isto que significa a xestión do ciclo integral de auga debe recuperar a pequena escala para establecer mecanismos de fitodepuración, sistemas autónomos de depuración a escala local e a escala de aldeas e pequenos núcleos, o aproveitamento da auga da chuvia. Estes son sistemas sobradamente probados na Europa avanzada, digamos, non? Pero que evidentemente aquí non interesan porque atentan contra os intereses, non? E buscar autonomía e tamén a soberanía do abastecemento de auga potable, reivindicando a necesidade de facer un inventario de fontes como que está feito en Compostela, non por concello, desde logo por un compañeiro arquitecto que se barreou o territorio para recuperar a necesidade de explotar adecuadamente os acuíferos soterrados e evitar a expansión das redes, que é o argumento que utilizan moitos para contrarrestar, para evitar para contrarrestar os argumentos da necesidade da xestión territorial, non? E en relación ao modelo enerxético, reivindicar tamén a pequena escala, é dicir, temos para conseguir a autonomía enerxética local dunha pequena aldea, dunha pequena vila, temos a enerxía solar, a eólica de pequenos aeroxeneradores para abastecer a unidades locales ou a pequenas aldeas, a enerxía hidroeléctrica a través de microturbinas que existen no mercado, que non xeneran impacto algún e que podrían alimentar perfectamente a un pequeno grupo de aldeas, non? A biomasa, temos o exemplo de Llariz, que non fai falta repetir, pero en fin, que o uso da biomasa a nivel de pequenas aldeas xa se está usando históricamente, non? Tamén a xeneración de biogás, a fermentación das aguas de residuos fecais humanos e de animais, e a enerxía xeotérmica, que é outra enerxía apenas explotada. En definitiva, que hai moitísimas alternativas para a escala pequena do territorio. Evidentemente, no modelo de xestión de RSU, de residuos sólidos, donde a Directiva Europea 851-2018 exixía que antes de 2021 xa estuveramos recollendo a quinta fracción, que é a fracción de orgánico puro, non? Porque ahora sabedes que se recolle el resto, non? A cuarta fracción é o resto orgánico con todo o que non é clasificable. Claro, a cantidad de compost que se produciría na aplicación, que por certo estamos xa en 2022 e moi longe de cumprir esta expectativa da directiva, a xeneración de compost requeriría, sería importante que o territorio estuvera demandando como compost das cidades, porque senón o compost vai empezarse a acumular e non vai ter un uso. Por lo tanto, as dúas cuestións, a xestión de residuos sólidos urbanos e a xestión territorial están íntimamente ligadas. E, por lo tanto, bueno, a reivindicación do sector primario,
temos que ter en conta que en Galicia, se sumamos a construcción, que tamén é sector servicios, ao propio sector servicios en si mesmo, estamos falando de unha economía fortísimamente terciarizada, onde hai un 80% de sector servicios, un 8% de sector primario, que equipón a agricultura, porque sería agricultura, pesca e gandeiría, e un 12% de sector industrial, e, por lo tanto, un grandísimo desequilibrio nos sectores económicos para cuyo reequilibrio o territorio representa unha oportunidade fundamental. Bueno, isto se desordenou todo, pero, en fin, vamos a seguir. En definitiva, temos que tender ao equilibrio e a ir poñendo os mismos ovos en cada unha das tres cestas, non? E, polo tanto, esta reivindicación do modelo productivo a través da aplicación da permacultura coa finalidade de conseguir a soberanía alimentaria a nivel local, non só a nivel de país, sino a nivel local, é fundamental. Respecto ao modelo habitacional, bueno, está todo descolocado, que conste que eu teño a manía de colocarlo todo perfectamente, en fin, baila, porque o programa é distinto, pero se lee. Estamos falando de que para rehabilitar o rural, unha vez que o equilibrio económico se consigue, ou se vai conseguindo, hai 125.000 vivendas baleiras, tendo en conta que a rehabilitación en confronto a construcción de nova planta representa uns custos do 70% de man de obra e do 30% de materiais, ao contrario que a edificación de nova planta, que invirte as porcentaxes onde o 70% son materiais e o 30% de man de obra, si multiplicamos os 125.000 vivendas por unha superficie media de 100 metros cuadrados, isto é unha conxetura, non? Obtemos unha superficie total que é 750 euros por metro cuadrado, nos dan casi 94 billóns de euros, nos que o 70% sería gasto en mão de obra. En mão de obra en pequenas empresas distribuídas no territorio, non máis das grandes multinacionais. E, por lo tanto, representa todo este proceso de rehabilitación do territorio unha grandísima oportunidade económica tamén para ese tecido de pequena empresa que temos no país, non? En definitiva, falamos de regeneración integral dos núcleos rurales e as vilas, falamos respecto á mobilidade, a cuestión obvia que é a reversión inmediata da titularidade pública do Estado Atlántico e outras medidas, e, en definitiva, para regenerar o capital territorial, 5 grupos de propostas que non vou a desenvolver: a necesidade do reequilibrio funcional e económico, do que xa falei, a necesidade de reactivación económica, que a consolidación das actividades económicas locais e a implementación das novas actividades baseadas nos potenciais territoriais, a recuperación poboacional e a rehabilitación física, é dicir, o patrimonio, pero tamén a estructura física das vivendas, e a recualificación medioambiental, 4 obxectivos fundamentais para conseguir este obxectivo de regeneración territorial. En definitiva, conclusión, a reivindicación do pequeno, como decía, o pequeno fermoso, reivindicando este título do libro de Schumacher, un dos economistas iniciadores da economía ecolóxica, de 1973, Economy as People Matter, que se titula originalmente o libro, esa economía como se a xente importase, por lo tanto fago esta reivindicación do pequeno, que tamén se descolocou aquí, en fin, os pequenos núcleos, os pequenos comercios, as pequenas casas, en definitiva, as pequenas accións frente ás grandes intencións. E remato con un cadriño que elaboramos un grupo de personas a petición da revista, por certo, aproveito para facer un pouco de publicidade a amiga Mari Carmen Tapia, a arquitecta chilena fincada en Galicia, que ahora volveu a traballar a Chile ao servicio do presidente Boric. A petición dela, e se publicou na revista, se fixemos en 2019 esta axenda para concellos de Galicia, porque o territorio tamén se construye desde a solidaridade dos concellos. A competencia dos concellos non fai máis que xenerar deseconomías, que xenerar caos. Non debe haber competencia entre os concellos, e os propios concellos deben de ter unha idea de país coherente para favorecer a construcción do espazo social e territorial do país, non? Na vez de competir. Fixemos en relación ao dereito a vivenda, de prevención ambiental, equilibrio rural e urbano, combatimento da desigualdade, aldeas, vilas, sociedades feministas, patrimonio como motor de desenvolvemento local, estes 6 puntos nos que deberían basarse, nos propoñemos os grupos políticos que se presentaban as municipais de 2019, e que temos que seguir propoñendo, porque entre o local e o territorial hai unha continuidade que é inevitable. En definitiva, isto que quería decir, disculpade se me alonguei demasiado, non sei canto tempo estiven, moitísimas grazas.
sen máis, paso a Marta, sí? Bueno, pues moitísimas grazas a todos e a todas pola invitación, moi particularmente a Alberto Lema. Bueno, porque estar nun foro como este permíteme lembrar os tempos que compartimos e reivindicanos. Non deixarei nunca de achegarme a un foro deste tipo e reivindicar o que fixemos no Concello da Coruña coa Marea Atlántica, porque a pesar dos erros, que foron moitos, dos atrancos, que foron moitísimos, na miña experiencia persoal supuxo recuperar a confianza na xente, na política, e convencerme que hai que seguir traballando xuntas para facer cousas polo ben común, ás veces dende a política, ás veces dende o mundo xurídico, o meu é o mundo xurídico. Así que grazas, Alberto, por deixarme estar aquí e polos 4 anos maravillosos que compartí con vos. En calquera caso, adianto, non teño formación política, non sei se teño pouca vocación política, pero comparto con moitos de vos e con moitas de vos, bueno, pois a miña preocupación é polo benestar da xente, pola calidade de vida e polo noso territorio tamén. Por iso, cando me propuxeron participar, bueno, pois nun encontro que se chamaba Transición Enerxética e Territorio, pois, pensei que podía aportar algo da miña experiencia particular nesa diagnose de país que estades tentando facer e que creo que é tan importante. Como decía antes a nosa presentadora, a miña especialidade é o dominio público marítimo terrestre, a miña especialidade é o litoral. E sabe, Alberto, que só me gusta falar do que sei, pero coñezo e pedinlle que me deixase falar daquilo do que creo que podo aportar máis, que é a transición enerxética vinculada, neste caso, ao mar, tamén as eólicas, pero como veremos as eólicas mariñas. Cunha finalidade clara, tentemos, agora que estamos nos inicios da explotación do mar polas eólicas, tentemos non incurrir nos mesmos vicios, tentemos non deixar pasar os momentos, actuar cando todavía podemos e, sobre todo, ser coñecedores do que se está cociñando, do que está acontecendo, que creo que non somos suficientemente conscientes do que está a pasar, para evitar que este tipo de xornadas teñan que volverse a realizar dentro de 10 anos, dicindo que estamos arrasados. O noso mar foi arrasado pola eólica, e non nos dimos nin conta. Bueno, pois eu quero expoñervos agora a miña posición sobre o que vai acontecer, que xa vos adianto que é crítica. Non tanto crítica porque entenda como acaban de expoñernos que estemos ante un capitalismo feroz, vale? Aquí vai a miña escasa cultura política. Non tanto porque crea que o capitalismo nos vai a morder e nos vai a arrancar os cachos de mar que nos corresponden. Eu creo que temos neste caso as persoas culpables moito máis cerca. Vale? Eu creo que agora mesmo deberíamos de buscarnos a nós mesmos dentro do fracaso colectivo en que vamos a incorrer se deixamos que as cousas se fagan como se van a facer. E explico. O secuestro da política e, sobre todo, o secuestro dos parlamentos, o secuestro do legislador, da democracia representativa, o secuestro dese actor común que ten que tomar as decisións no seu país, por suposto, que ven da man moitas veces do capitalismo. Pero, lamentablemente, sinto decilo, porque aquí hai políticos en activo que traballan polo país, tamén parte da propia política. Vale, estamos acostumándonos a un modo de facer política que impide o debate e, sobre todo, a participación da ciudadanía en determinadas tomas de decisións que son as que despois vos contarei. E iso non ten tanto que ver co capitalismo como coa política. Estamos acostumados a gobernarnos por Real Decreto Lei. Hai uns anos, desde as facultades de Dereito, nos escandalizábamos por cada Real Decreto Lei que se aprobaba, porque aprobar un Real Decreto Lei era sustraer a competencia das Cortes Xerais e atribuílas ao goberno. E iso era unha situación excepcional. E cada vez que había un Real Decreto Lei mirábamos con lupa o Real Decreto Lei. Sabedes que pasa hoxe en día? Que non podemos mirar con lupa os Reais Decretos Leis porque estamos legislando por Real Decreto Lei. Por tanto, acostumámonos ao que non se debe facer en o Real Decreto Lei e o modo de goberno. Segunda, sustracción. Segundo, secuestro, que non é o capitalismo, que é da política. Estamos acostumados a outra perversión terrible, a
A cidadanía non lle importa, porque non a coñecen, descoñecen esta circunstancia. Estamos acostumbrados a que as leis cheguen ao BOE despois dunha fase de enmendas sobrevidas aparecidas no Senado, onde a maioría do Senado aproba e onde se devolve ao Congreso non para debate, porque cando se devolve ao Congreso só se pode votar sobre a totalidade e non sobre as enmendas concretas coladas no Senado. E sinto dicilo, pero isto pasa cando é o goberno do PP, pasa cando é o goberno do PSOE e pasa cando é o goberno máis progresista da historia da democracia. Mentras non cambiemos as dinámicas e non empecemos a pensar que a soberanía popular reside en quen reside e que temos a obriga os cidadáns de reclamarlle a política e a política de servirlle aos cidadáns a través do traballo das Cortes Xerais e dos parlamentos autonómicos, non poderemos avanzar e non poderemos liderarnos esos secuestradores que claro que están no capitalismo máis duro pero tamén na mesma política. Así que eu insisto aos meus estudantes de Dereito cada día en que non pensen que isto é o Estado de Dereito que nos queremos, que non é o Estado de Dereito ao que temos que aspirar, que estamos nunha especie de bucles, en fin, onde vamos perdendo cada vez máis capacidade de participar nas tomas de decisións, porque por lo menos algún día as tivemos nas Cortes Xerais e hoxe en día non iso. O que está pasando coa eólica vai un pouco por aí, vale? O que está pasando coa eólica mariña vai un pouco por aí. Creo que antes dun mes, polos anuncios que se fixeron dende o goberno do Estado, vanse a aprobar os plans de ordenación do espacio marítimo. Os plans de ordenación do espacio marítimo son uns instrumentos que pretenden ordenar o uso do mar. Ordenar o uso do mar atendendo ás actividades que se están realizando, atendendo ás actividades que van a ser decisivas e estratégicas no futuro, e tratando de repartir espazos por parte de quen está facendo o plan, o goberno, para os usos presentes e futuros. Isto faise porque hai unha directiva da Unión Europea, non é a directiva de estrategias marinas, que é de tipo ambiental, é a directiva que ordena os plans, que ordena o espacio marítimo, que é de 2014, que manda aos estados planificar o uso do mar. A directiva non di quen ten que facer a planificación, di que hai que facelo, e que cada estado o faga segundo as súas propias regras de distribución de competencias e a súa propia estrutura de estado. En España non houve debate, estamos planificando o mar é o estado. O mar é o que do estado, ben, excepto a Constitución di que o dominio público marítimo terrestre é estatal, pero sobre o mar hai competencias autonómicas, moitas exclusivas, e temos competencia exclusiva, por exemplo, para a acuicultura offshore, e temos competencia para a acuicultura nas rías, temos competencia para a acuicultura nas augas costeras, primeira milla náutica, e temos competencias exclusivas para a acuicultura ata as 12 millas náuticas, mar territorial do Estado. Por tanto, alguén teria que decir, e postos a planificar os espazos, ao mellor o único autor non debe ser nin o Estado, nin moito menos o goberno do Estado, tal vez ao mellor as Cortes Xerais. En calquera caso, foi o goberno quen abordou a tarefa de planificar e elaborou unha serie de traballos. O primeiro que fixo foi identificar os usos que viñan producíndose no mar. Non é unha tarefa moi complexa, eu penso que se lle pregunta a calquera dos nenos e nenas que están hoxe en día en infantil, nas guarderías, que se fai no mar, todo o mundo, todos eles seguro que coincidirían algúns. Ao mellor a un neno pequeno non se lle ocurriría decir a extracción de hidrocarburos, pero se a calquera nena ou neno pequeno se lles pregunta para que se usa o mar, seguro que diría para a pesca, obvio. Pois sí, nos estudos previos está a pesca como uso do mar. Fixose unha relación de usos, estableceuse que se usaba o mar para a pesca, para a acuicultura, para a explotación de hidrocarburos, para enerxías limpas, e a partir de aí se fixo unha sorte de ensaio de zonificación. Vamos a facer unha zonificación, vamos a marcar no mapa os usos existentes que consideramos estratégicos e de interese xeral que deben manterse, para ver que zonas quedan libres
a efectos de poder despois introducir outros usos que sabemos que se van a dar no futuro, como imaginar esa eólica, e ver onde se poden localizar. Tratando de cumprir con dous principios. Un, a coexistencia de usos. No mar poden confluir múltiples actividades, por tanto, a regra ten que ser que coexistan. Cantos máis usos, millor. Se pode consistir o uso de navegación, co uso da pesca e co uso do marisqueo, estupendo. Segundo, no caso de que existan conflictos, o plan establecerá criterios para resolverlos, medidas para resolver os posibles conflictos. Eses plans empezaron a circular a modo de borrador. Había un plan para cada demarcación mariña, as 5 demarcacións mariñas en que se dividen os mares de España, e nós estamos na demarcación noratlántica, compartindo augas co Cantábrico, lóxicamente, por tanto, compartindo intereses, bueno, pues con comunidades autónomas litorais, Asturias, Cantabria e País Vasco. Cando se elaboran os borradores dos POE, atopámonos con algo que non era unha sorpresa. Unha das zonas reservadas claramente polo goberno para o futuro do mar é zonas onde o vento é magnífico, extraordinario, as condicións son as idóneas para implantar enerxía eólica. Tampouco foi unha sorpresa delatarnos de que de toda a península ibérica e as illas, o lugar idóneo onde mellor vento hai con máis capacidade é Galicia. Tampouco nos sorprendeu demasiado ver que esa forza do vento onde mellor estaba situada era ali xusto na esquina onde xa vos podedes imaginar que acontece todo o que pasa no mar. Bueno, pois ali dibuixaron un polígono, NOR 2, tan grande como a provincia de Lugo, en metros cadrados, non trouxe imaxe, porque creo que para todos os que coñecemos Galicia, decir que mide tanto como a provincia de Lugo é suficiente. E chamouselle zona, primeiro, de uso prioritario eólico, no segundo borrador, o que vai a ser aprobado, zona de alto potencial eólico. Que significa zona de alto potencial eólico? Podemos imaginar. Significa que a partir de 2023, unha vez que estén aprobados os POE, vai a salir o primeiro concurso eólico e vanse a abrir determinadas zonas para que empecen a presentarse proxectos destes que xa sabemos e coñecemos, que están todavía por aí nunha fase previa, todavía preliminar, para que podan ser concebidos. Que pasa coa NOR 2? Concretando o problema, porque teño pouco tempo, que pasa coa NOR 2? Pasa que a NOR 2, espacialmente falando, coincide coa zona de maior intensidade pesqueira de Galicia. É dicir, se collemos no visor do Miteco ou en calquera dos visores da Xunta, que hai visores fantásticos, o do Cangal ou do Instituto de Territorio, o Instituto de Estudos do Territorio, se collemos os visores de actividade pesqueira de Galicia e vemos onde confluen a pesca de cerco, a pesca de arrastre, o palangre e todo o tránsito de barcos, que afortunadamente moitos deles hoxe levan sistemas de seguimento, se pode ver onde empezan pola mañanciña cando saen a onde chegan, cando volven de volta, xusto, a NOR 2 está en riba da zona azul oscuro, porque vai de azul clariño, moi clariño, a casi negro, en función da intensidade pesqueira, e está xusto na zona máis oscura de todas. Bueno, que pasou cando se elaboraron os POE? Por que se puxo o NOR 2 xusto aí en riba da zona de maior intensidade pesqueira? Bueno, pois por varias razóns, pero a min algunhas parecen especialmente delicadas, e por iso decidín poñerme de parte do sector pesqueiro. Neste punto, darles o meu apoio e falar disto a onde se me deixe, a semana que ven en Cerello. Entre os usos prioritarios do mar ou usos de alto potencial do mar que aparecen nos POE, non está a pesca. É dicir, a pesca non está concibida nos POE como uso prioritario ou uso potencial, de alto potencial do mar. Non está. As razóns que se dan son pouco convincentes, e sigo dicindo. Se nos dixo non está a pesca porque decidiuse non incluir
os usos que teñen o don da ubicuidade. É dicir, eses que están por todo o mar. Bueno, claro, podese pescar en calquera lado, pero evidentemente sería bo que estivese como uso prioritario, polo menos para Galicia, o uso pesqueiro, sobre todo se iso vai a permitir a regra de resolución de conflictos entre usos, que é entre dous usos prioritarios, ou entre un uso prioritario e outro dato potencial. Conflicto que non existe no espolio, porque a pesca non figura en ninguna destas categorías. En segundo lugar, se nos dixo, ademais de que a pesca é un uso que ten o don da ubicuidade, como está en todas partes, non merece que se lle reserven zonas. A segunda razón é que a pesca xa está suficientemente intervida por Europa. Non parece xusto que impoñamos unha intervención máis sobre o sector pesqueiro. Carai, que o diga o sector pesqueiro, que está clamando a gritos por esa intervención nesta ocasión. Se a intervención é para reservar zonas, se a intervención é para non deixar certos usos alá onde van a impedir outros, como a pesca, o argumento cae polo seu propio peso. O certo é que, guste ou non guste, a través de un real decreto do goberno que sairá nos próximos días, e todos o coñeceremos, ímonos encontrar un plan de ordenación do espacio marítimo que contempla varios polígonos, varias zonas de alto potencial eólico no mar de Galicia. Un deles enorme é situado na zona de máxima intensidade pesqueira. Se atendemos aos argumentos do sector pesqueiro, se creemos nos datos que nos dan, anuncian que é a ruína para o sector. Unha ruína, unha morte anunciada, que parece que vai dándose pouquiño a pouco a través de pasos que se van confirmando cada vez que acontecen. Ata o punto de que cheguei a pensar se non será algo máis que casualidade, que xusto agora, que hai que ocupar o mar coas eólicas, aparecen un montón de vedas para a pesca de arrastre, que ninguén entende nin lle ve lógica. Non vai a ser que estean tratando de valeirar o mar de usos inconvenientes para despois non ter nin que dar explicacións, nin pagar compensacións. Por tanto, se este é un foro de ideas, se o que se pretende aquí é abrir a mente e empezar a pensar en clave política para os próximos anos, e vendo que xa estades traballando arreo na terra fronte ás eólicas mal executadas, eu pediría aos que ides ter responsabilidades políticas no futuro que empezar a poñer a mirada no mar para non chegar tarde, porque os movimentos van a comenzar inmediatamente cando se aprobe o Real Decreto, porque os pescadores están organizados e son un colectivo rudo, acostumado ás dificultades e van a intentar resistir, pero a verdade é que ás veces teño a sensación de que non sempre estiveron ben acompañados. E non o digo por os últimos tempos, hai unha resolución do Parlamento Europeo pedindo que non se implante a eólica se é para acabar coa pesca. Hai varias mocións aprobadas nos parlamentos, tamén no de Galicia, por unanimidade para preservar a pesca frente ás eólicas. Hai actuacións en outros parlamentos autonómicos e mesmo me consta nos grupos a nivel central, pero o certo é que o goberno vai a aprobar o espolio. Eu sempre pensei que a pregunta xa non é onde colocar as eólicas no mar, partindo de que son partidaria da eólica mariña e que creo que é unha fonte de recurso moi interesante, pero hai que ver onde. Creo que a pregunta que temos que afrontar agora é quen ten que tomar esa decisión, quen está legitimado, a quen lle corresponde tomar a decisión do que pasa no mar. E aquí ofrezo a miña posición absolutamente persoal, pero creo que moi defendible, e con esta idea remato. Eu creo que Galiza é terra e é mar. E que non se entende. Galiza terra sen Galicia mar e a inversa. E dende logo non teño dúbidas de ningún tipo sobre as augas interiores. As rías de Galicia son territorio somerxido, simplemente, pero forman parte da nosa vida. Ninguén entendería que se nos colocase unha eólica en medio da ría de Arousa. Ninguén o entendería.
e non o van facer precisamente por eso. Pero eu creo que non son as augas interiores o que está en xogo agora. Temos que empezar a pensar no mar territorial. Esas augas que bordean Galicia, que bordean España, que bordean todos os estados, os mares territoriais dos estados, que están regulados internacionalmente. Hai normas internacionais que dicen que o territorio que o Estado ten soberanía ata as 12 millas náuticas. E falase de Estado, porque a nivel internacional é Estado a palabra correcta. Pero ese reparto do mar non se trasladou a nivel autonómico. Non hai un mar territorial en cada comunidade autónoma. E, sin embargo, penso que na medida en que, como di o propio Tribunal Constitucional, cada comunidade autónoma litoral exerce competencias exclusivas no mar, temos que empezar a exixir máis competencias sobre o mar. E non debería ser posible nun Estado autonómico que se adoptase unha decisión sobre o planeamento do mar, sobre a elaboración dos planes de ordenación do espazo marítimo. Non debería ser posible que se elaborase ese planeamento sen que un uso prioritario fose a pesca. O feito de que se vai a aprobar así é un absoluto fracaso colectivo. O feito de que o Real Decreto vai a sair á luz e vai a estar no BOE nas próximas semanas é un fracaso da política e un fracaso da cidadanía. E agora veremos como aturamos, pero a partir de agora tenemos que empezar a impugnar cada proxecto que se quere implantar na NOR 2, porque non se fixo o correspondente estudo científico, porque o principio de precaución impide verificar se vai haber danos, afecciones graves ao medio ambiente, e volveremos a poñer en mans dos xuíces unha decisión que tiñan que ter tomado hace moito tempo, e aquí houve visión por parte de moitos nos parlamentos autonómicos e nas Cortes Xerais do Estado. Así que, se algo podo proponer agora é que non perdades a mirada, a ollada ao mar, vale, que a eólica terrestre está causando moitos males, pero todavía podemos facer moito para evitar que os nosos povos pescadores dentro de pouco sexan recursos turísticos, como está pasando con outras moitas cousas. Nada máis, moitas gracias. Muchísimas gracias, Marta. Foi un gusto escoitarte. Abrimos ben para cá, se queres. Entón, unha pequena, quenda de preguntas ou así, de comentarios. Martiño? No, de compararte. No, estaba contando... Sí, un par, vale, unha cousa así breve, non? Pero, sí, dai, falastes do NOR 2, con toda a implicación que ten todo o transporte de mercadorías, de barcos, de petroleiros. Acabamos de celebrar o Marejeo, o Casón, un Juan do Prestige, e o que se está plantexando sobre a vía de Vigo nos vai afectar. A ver, ese é o NOR 1, que no primeiro borrador foi zona de uso prioritario e agora xa se eliminou o de uso prioritario e chamase toda a eólica zona de uso potencial. Creo que vai pretende ubicarse aí, non o sei, non o sei porque todavía non se aprobaron os POEM, non sei como queda o NOR 1 e non sei como está o proxecto que se plantexa. A ver, a primeira cuestión que me gustaría decir é que os proxectos que están saindo na prensa non son os que se van a realizar. O concurso eólico non está convocado. Isto é como, eu dicía, sempre le comento aos meus compañeiros, os que traballan comigo na eólica, isto é como as películas do oeste, non? En que chegaban os colonos cos seus cabalos, as súas carretas, e corrían porque lles tean prometido que o primeiro que chegase puñese a bandeira e decía todo o que veixo ao meu redor é meu. E ti, ponte onde non te poda ver, porque se te vexo, te estás invadindo ao meu cacho. Eu creo que no mar está pasando algo parecido. Están todos plantexando proxectos, nestes momentos hai 15 plantexados que afectan a nosa demarcación, pero, bueno, pode ser 15 ou máis, porque cada día atopo un novo, pero
pero non son proxectos que están adxudicados, son proxectos que están como a consulta pública informal para empezar a ser explicados á ciudadanía, empezar a recibir inputs, sobre todo porque van a ter que facer un estudo de impacto ambiental e necesitan datos, non? Entón, eu creo que están nunha fase pre-concurso. O concurso eólico sairá en 2023, está aberto agora un proceso de consulta pública para reformar o Real Decreto de otorgamento destas autorizacións, que de 2007 está completamente desfasado, que non sirve para esta ocasión. E, bueno, ademais, Europa insistiu a España que ten que proponer en marcha un regulamento moito máis áxil, porque as eólicas terrestres tardan, pero as eólicas mariñas non está previsto que haxa ninguna implantada ata 2028-30, vale? Bueno, temos todavía 8 anos por diante para facer batalla, non se van a implantar. Entre outras cousas, porque a tecnoloxía está todavía experimentándose ou incluso investigándose. No que se plantexa abaixo, polos estudos que se nos puxeron no visor, no ITECO, podedes entrar, que é bom ver o visor, está publicado na página do Ministerio todo isto. O que se plantexa abaixo nas Rías Baixas, en principio non ten excesiva confluencia co sector pesqueiro, vale? Quizáis o principal problema que pode ter, e habrá que ver en que medida pode ter, o tampouco quero adiantar, é sobre a biodiversidade, sobre todo porque está moi preto os espazos marinos protegidos máis queridos, non? En case porque son as illas atlánticas. Entón, non creo que teña moita afección, e estou adiantándome porque non coñezo o proxecto, pero non creo que teña moita afección porque nos estudos dos POEM non había como moita alerta posta sobre o NOR 1, que era este que aparecía abaixo. Agora hai que ver o proxecto. En calquera caso, si temos que estudar o proxecto, é que xa chegamos tarde, é que xa estamos nunha fase executiva. Tiñamos que ter actuado moito antes, tiñamos que ter feita esta alarma moito antes, os pescadores firmaron o manifesto de Burela, constituíronse en asociación, foron a todos os lugares posibles, chamaron a todas as portas, receberon moitísimos apoios, pero o certo é que os pois vanse a probar exactamente igual que estaban, as que en vez de llamarle ZUP, chamanlle ZAP, as zonas de enerxía eólica. Unha pregunta para o arquitecto, para o señor arquitecto. Visto que nos deu un montón de conceptos con a velocidade, pero é moi interesante, visto que os polígonos van fundamentalmente a zonas despoboadas, e unindo o tema da rehabilitación, non hai un desleixo tremendo a nivel político, a nivel da Xunta, de non investir en rehabilitación, que eu creo que é fundamental de cara aos núcleos para captar a población. Se non temos población, difícilmente non podemos ter movida social suficiente para parar isto. Eu creo que aí, factores como recuperar aldeas enteiras, enerxías compartidas, auga compartida, pero non está facendo absolutamente nada, non? Hai gamas, seguimos con as grandes empresas de agua mullendo tubos por toda, pero os núcleos a nivel organizativo, a nivel de colectividade, se usan recursos comuns, a nivel político non se vai nada. Sí. Sí, tes razón, pero para mí o problema está antes. É dicir, o problema da rehabilitación a nivel territorial, falamos, non? Con todo ese inmenso parque de 125.000 vivendas galeiras na Galicia rural, non se fai necesaria esa política se non hai xente que desexe vivir nos lugares. Por lo tanto, para min é antes establecer políticas de xeneración económica que recuperen o capital territorial. E por eso fago esa reivindicación da necesidade do uso productivo do territorio, non?
frente ao uso terciario, ao uso industrial, e por eso precisamente se programan eses procesos de obsolescencia do territorio. É dicir, primeiro a regeneración económica, porque para que queremos rehabilitar se non hai xente que queira vivir na Galicia interior? Eu poño sempre o exemplo dun territorio no que levo traballando 35 anos, que é o Courel, non? O Courel perdeu o 50% da súa poboación nos últimos 30 anos, é dicir, pasou de 1900 a 1970 e pico, realizan máis, expulsan poboación, favorecen o aumento de precios e, por lo tanto, a especulación. Eu lle chamo os procesos rehabilitación especulativa subvencionada, é dicir, estamos provocando con cartos públicos os procesos inversos. Por lo tanto, temos que traballar antes, creo, na regeneración económica do territorio, é dicir, na asignación de roles, de papeles económicos ligados aos potenciais territoriais de cada ecorrexión. As ecorrexións non existen na estructura administrativa de Galicia. Chámolle eu porque, efectivamente, hai zonas que se podrían chamar así, non? E que hai que traballar con outro concepto distinto ao da parroquia, en fin. Eu estou impugnando con todo o que dixen absolutamente todo o que se leva facendo nos últimos 48 anos, non? Absolutamente todo. Creo que hai que implantar novos modelos a todos os niveis. E, desde logo, sobre todo, favorecer a actividade productiva no territorio que é a que fixa a poboación. E, a partir de aí, eso provocará unha demanda de rehabilitación. Entonces, traballaremos os arquitectos. E a xente vivirá mellor, porque realmente, é dicir, hai unha cuestión que a mí me parece clave. O traballo do urbanista, isto é unha frase de Marx, non é miña, non a vou reproducir literalmente, pero viña a decir que o traballo do urbanista consiste en favorecer o bon vivir das persoas. Nós temos que traballar para que a xente viva mellor, non para favorecer procesos especulativos ni ubicación de infraestructuras que sirven para enriquecer as plutocracias. Pois, entón, vale, pois imos, sí, Solo para preguntarle a Marta que día vai a celeiro. Os xoves 24. O xoves 24, pola mañá ou pola tarde? Pola mañá. Na cofradía? Sí, son as jornadas. Vale, gracias. Señorita Marta Alando Valle. Sí, vale, pero hai moitas palabras, temos que ir pasando, pero a ver rápidamente. Eu só tamén comentarlle a Marta unha cousa, que a raíz de tirar dos fíos isto da eólica terrestre, chegamos ao tema do hidróxeno e que, como está relacionado co mar, o Porto Exterior de Coruña e os proxectos que hai co tema da amonia. É dicir, que hai que vixiar aí un tema que están soltando así de vez en cando e os muñones que ten afectación para o mar. O hidróxeno parece ser que non é rendible e o que si é rendible é outro novo combustible, que é o que aspiran as navieras estas grandes, que é a amonia, pero ten unha alta capacidade explosiva e o proxecto piloto se quere instalar en Punta Langosteira. Entonces, a xente que está ligada a A capacidade explosiva despois de ter a refinería en Coruña e toda a cidade atravesada por tubos, coñecémola ben. O sea, que por eso a queren implantar aí, porque xa estamos acostumados. Eso non nos vai a dar medo, verdad? Sí. Tenía una pregunta, igual un poco más larga la explicación, pero bueno, era sobre, para Marta en concreto, sobre as razóns positivas para a eólica marina. Pero non acabo de entender, porque por lógica, non son de Marta, pero por lógica, as zonas de maior potencial eólico mariño coinciden cas zonas de maior concentración de pesca, porque o mar está máis batido, non é suposición, non sei. Entón, partindo desa hipótesis, a solución sería a descentralización da construcción de eólicas mariñas, o cal implica a construcción de eólicos individuales, prácticamente, en plan, zonas máis dispersas, o cal implica, lógicamente, un rendemento menor, porque hai menor potencial, e maiores costes de manutención, de reparacións, tal, e da construcción de reserva. Entón pasa a ser moito menos rendible do que parece. O sea, parece que non é viable a eólica mariña. Sí, está aquí. A ver, sí, é viable. A ver, eu creo que a eólica mariña é un recurso energético maravilloso en segundo que plataformas continentais. E é absolutamente rendible no Mar do Norte.
porque teñen unha plataforma continental infinita, de moi pouca profundidade, onde a instalación é moi fácil e aínda así, bueno, é unha zona onde ademais hai moitísimo menos tránsito de buques e moito menos interés pesqueiro, non? Entón, hai lugares, o mar é enorme, hai lugares do mar onde evidentemente hai que implantar eólica mariña, porque é unha enerxía limpa, bueno, pues porque tecnolóxicamente somos pioneiros e podemos ser un polo de innovación importante en España, porque non nas tecnoloxías de innovación mariña offshore, tamén a agricultura offshore. E creo que iso hai que aproveitar e explotar, eu non nego a maior. Ao revés, creo que deberemos impulsar a eólica. O que entendo é que non hai que impulsar a eólica a costa de sectores productivos tradicionais, non só por daño económico que provoca, senón porque supón un cambio de modo de vida. E se un cambio de modo de vida, alguén terá que tomar a decisión sobre eso, non? Se isto vai a supoñer cambiar o modelo de vida de Galicia, pois creo que alguén terá que intervir nesa toma de decisión que non sexa o Ministerio de Transición Ecolóxica, vale? Bueno, creo que sí, que a eólica é posible e creo que resulta, pero hai que escoller ben os lugares. Hai moitísimas zonas azuis dispersas por todas as demarcacións. E só unha vese sen necesidade de ampliar o zoom no ordenador, que é a nosa, o NOR2, vale? Iso creo que é o inconveniente. Vale, pois, sí, se vos parece, sí. Dale. Ali. Primeiro, disculpade porque tuve que salir entón, a mellor eu era porque me interesou moito a intervención de Diego e sobre todo nun aspecto que eu quería acrescentar un dato, a posibilidade de soberanía alimentaria a nivel local. Un traballo que estou facendo, a mí sábeme que prácticamente todas as comarcas de Galicia terían capacidade de autoabastecerse dentro das mar. Ahora mismo na memoria non teño, pero probablemente máis do 90%. Terían capacidade de autoabastecerse dentro da propia comarca do que somos capaces de producir aquí en Galicia, claro. De mangos non. Sí, cuidado. Pero de patacas, de frutos de horta que temos, de leitugas e demais, sí poderíamos, non? E temos esa capacidade. E outra cuestión, a importancia tamén dunha produción que normalmente non entra no PIB, ni a veces se considera ni siquiera produción agraria, non se contabiliza, que é a produción de autoconsumo, moitas veces nunha agricultura a tempo parcial e demais. A mí sábeme tamén que o que aporta a renta agraria, o que chega a renta agraria, esa produción de autoconsumo, a renta, entón non a produción, a renta, o que lle queda a persona que produce é maior que o sector lácteo, que é un monocultivo exportador. Porque o sector lácteo move moitos cartos, pero entran póñense con unha mão e danse ca outra. Moitos cartos, pero o que ingresa por el vento de leite dá na ponta de piezas e demais, que por certo son importados todos de miles de kilómetros de distancia. Totalmente de acordo contigo. Eu, de feito, cando falo do rural como oportunidade, do territorio como oportunidade, tamén falo do rural urbano, do rural urbano, porque hai, digamos, todo un territorio intercidades, non? Que aínda ubicándose en ese desleixo atlántico e crítico, representa unha oportunidade para... Por eso tamén falo de soberanía alimentaria a nivel local, non? A nivel local. Non falamos a nivel de país, non? A nivel galego, que tamén, pero digamos que a soberanía alimentaria a nivel país se fai a base de conseguir a soberanía alimentaria a nivel local. E, efectivamente, eu, tendo en conta que os concellos, por exemplo, Compostela,
é o segundo concello con superficie rural na Coruña despois de Bergondo, se non recordo mal, non? Temos un rural en Compostela, xa que estamos aquí, absolutamente desaproveitado. E é unha oportunidade fantástica para reequilibrar os sectores económicos e para conseguir, entre outras moitas cousas, pois, esa utilización de ese compost que ven da quinta fracción de recollida orgánica e de conseguir, por tanto, a soberanía alimentaria que, a súa vez, conleva tamén a reducción de pegada de carbono, porque, lógicamente, se aforra todo o transporte de... En fin, son temas transversais onde a soberanía alimentaria representa unha oportunidade que eu, insisto, debemos aproveitar. Sí? Pois, moitas grazas a vosos dous, moitas grazas a vos pola escoita activa, e rematamos esta... Bueno, a verdade que tampouco me gustaría rematar, xa que son concelleira en Vigo, sen deixar de romper unha lanza tamén pola necesidade de soster, de manter o solo industrial nos plans xerais de ordenación municipal, que moitas veces están reducindo eses usos para destinalos os usos terciarios, onde moitas veces ademais implica o que falábamos, non? O que falabas tamén da especulación, non? Quer dicir, o necesario reequilibrio entre os sectores económicos e do territorio non pode pasar tampouco por unha visión idealista que non teña en conta a potencia industrial do noso país, que, bueno, de algún xeito, lidera Vigo, que queres que nos diga. Sí, vale. Bueno, pois, se nos parece, deixámoslo aquí, vale?